Imos dar comezo á primeira das conferencias desta xornada que leva por título A Sociedade de Nacións e o Recoñecemento Internacional de Galiza Nación en 1933. Este un fito que, como comentaban pois na propia inauguración, esta fin de semana cumpre 90 anos desde que o nacionalismo galego propuxo a integración de Galiza na comunidade universal dos povos, reivindicando a súa participación pois con personalidade propia nas institucións internacionais que existían naquela altura. Ampliábase así un horizonte, dotábase e contextualizábase o movemento nacionalista pois dun novo sentido. E facíanos sendo conscientes pois, de que Galiza e o pobo galego non somos realidades illadas e que pois, o triunfo das aspiracións do nacionalismo galego pois, ten unha forte vinculación pois, cos éxitos pois, de outros movementos similares que se podían estar desenvolvendo a día de hoxe pois, noutras partes do mundo. Para abordar esta cuestión temos o privilexio de termos a unha das persoas que máis ten traballado esta cuestión. Ele é Xosé Estévez, historiador e, podemos dicilo, un embaixador de Galiza en Euskal Herria, onde dou aulas durante case 40 anos na Universidade de Deusto. Xosé especializouse en todo o traballo que ten a ver coas alianzas de Galeusca, ten numerosas publicacións para entender tanto o Galeusca como a previa da Tripla Alianza, da cal se cumpriron esta semana 100 anos da súa sinatura. E falando precisamente das súas publicacións, a última que ten feito, e neste caso nunha versión moi reducida, é unha colaboración que fixo precisamente para a Fundación Galiza Sempre, para conmemorar ese 100 aniversario e que podedes atopar na mesa que está abaixo, na entrada, porque está ao voso dispor. Eu non quería tampouco estenderme moito máis, porque é a primeira das conferencias, tampouco queremos ir acumulando retraso. Xosé vai intentar sintetizar todo o que ten traballado sobre o asunto nuns 40 minutos e sería interesante que despois puidéramos ter uns 10 minutiños para poder abrirmos un pequeno coloquio. Entón, Xosé, obrigada pola túa presenza, por aceptar o convite e cando gostes. Moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias por a presentación. En primeiro lugar, quixera agradecerlle a Vía Galega o convite para participar nesta xornada. Está representada por Anxo Louzao. Tamén agradecerlle ao Museo do Pobo Galego que nos suministrase este marco incomparable dun Museo Nacional Galego para a miña intervención. Este era o lugar da sacristía onde os frades cambiaban de ornamentos litúrxicos. Mellor houbera sido dala onde estaba o antigo refectorio, xa que ali supoño que os frades paparían pos cocidos nas noites de invernía, pero contentémonos ca sacristía. Ben, dito isto, antes de empezar a miña charla, que se titula O Recoñecemento Internacional de Galicia Nación en 1933, é convinte ter en conta o seguinte: sería necesario entender que o galeguismo, desde os seus inicios, desde as Irmandades da Fala, e, sobre todo, desde a fundación do Partido Galeguista en 1931, sempre tuvo unha vocación internacionalista e unha vocación universalista, partindo do pequeno chegar ao grande, non ao revés como fan hoxe os cosmopolitas de salón. Esta xeira encomendaron a Uxío Breogán Diéguez, un gran profesor que supoño que o fará
que a súa violencia habitual. Tamén é necesario entender que o Partido Galeguista tiña un esgravio persoeiro entendido nestas relacións internacionais, como xa puso de relieve a alcaldesa Goretti, que era Plácido Castro. O catedrático Rubén Lois supoño que o fará tamén con gran avelencia. Por tanto, é conveniente ter estas dúas cousas previas. En terceiro lugar, que o ingreso de Galiza no Consello, no Congreso de Nacionalidades Europeas ou Minorías Nacionais, que dos xeitos se nomeaba, adscrito á Sociedade de Nacións, está vinculado directamente ao Galeusca. Iso deixareino para desenrolalo ao final, porque ten unha importancia radical os acordos Galeusca na futuro ingreso de Galicia na Sociedade de Nacións. Foi prácticamente un dos grandes compromisos adquiridos no Galeusca de 1933, sobre todo no viaxe triangular de galegos, vascos e catalás entre o 22 de xullo e o 12 de agosto de Galiza, Euskal Herria a Cataluña. Entón, deixarino para o final. Voume centrar logo solamente, agora, neste intre, na Sociedade de Nacións, os congresos de nacionalidades europeas e o ingreso de Galicia neses congresos. Empezo cunha cita de Castelao, dun discurso de Castelao moi pouco coñecido, pronunciado o 25 de xullo de 1933 diante dos galegos, vascos e catalás que estaban daquela a firmar o Pacto Galeusca e que o asinarían aquela mesma tarde no Seminario de Estudios Galegos. Nesta xa, en Fonseca, ás 4:30 da tarde e ás 10 da noite, asinouse o Pacto Galeusca do que se cumplen 90 anos, que influiría directamente na entrada de Galicia na Sociedade de Nacións. Decía Castelao, pero a saudade dos tempos de Rosalía queimouse na fogueira dos nosos entusiasmos, e xa non choramos o pasado, cantamos o porvir, porque a alma da raza reencarnou na terra, e a nosa patria recobrou a súa persoalidade e quere exteriorizala en forma de Estado, pero non para fecharse en fronteiras, senón para desatrancar o camiño de Europa, aquel camiño branco de estrelas que unía Galiza ao resto do mundo civilizado no tempo lonxano dos cancioneiros e do Pórtico da Gloria, cando nós non éramos máis que galegos, cando nós non éramos máis que galegos. Este é o frontispicio da miña intervención. A Sociedade de Nacións. Que era a Sociedade de Nacións? Constituíuse nun pacto o 28 de xuño de 1919 na Conferencia de Paz de París, que pertenecía ao famoso Tratado de Versalles. E non entraría en vigor hasta xaneiro do ano seguinte, en xaneiro de 1920. Era, por tanto, unha entidade vinculada aos pactos do Tratado de Versalles que deron remate á Primeira Guerra Mundial. E o seu principal obxectivo era acadar unha nova orde mundial que evitase novos conflictos. Un dos aspectos máis salientable da súa actividade foi precisamente o tocante ás minorías nacionais ou nacionalidades que estaban espalladas ao longo de Europa, sobre todo no centro e este de Europa. Había máis de 40 minorías nacionais pertenecentes a 10 estados. Esta Sociedade de Nacións creou unha sección, por lo tanto, de minorías nacionais para dar cabida á solución destes problemas que moitos deles eran os que originaban despois os grandes conflitos, como a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial tamén. Esta sección de minorías nacionales organizou a celebración dunhos congresos de nacionalidades ou minorías nacionales a partir de 1925. En xuño de 1925 botanse a andar estes congresos nos que tuvo un importante papel un
estoniano, mellor dito, alemán, da minoría alemana que estaba en Estonia. E era diputado desa minoría alemana no Parlamento estoniano, que se chamaba Ewald Anmende. Este foi determinante no desenrolo destes congresos de minorías nacionais. Estes congresos organizaron unha serie de principios, normas, directivas e programa, e a eles asistían moitos dirixentes desas minorías nacionales, destacando a Mende e un diputado que sería despois o presidente durante moitos anos destes congresos da minoría eslovena no Parlamento italiano, que se chamaba Joe Bilfan. Froito desta xuntancia, comenzanse a organizar, e o primeiro congreso de 1925 xuntou 50 delegados de 27 minorías nacionais pertenecentes a 10 estados europeos. Aí estableceronse os 3 principios fundamentais do funcionamento, que eran liberdade nacional e religiosa como ben espiritual do mundo civilizado. Segundo, nos estados nos que coexistisen diversos grupos nacionais, cada un deles debía ser autorizado a conservar a súa personalidade nacional sin restriccións. E terceiro, para unha paz duradeira, a Sociedade de Nacións debería ocuparse da solución dos problemas nacionais en canto aos seus dereitos. Estas normas foronse ampliando, foronse matizando nos sucesivos congresos con moitísimos debates ideolóxicos e moitísimas discusións, algunhas delas moi acedas. Por exemplo, cando Galicia entrou no 1933, houbo un debate enorme porque os xudeus, unha minoría existente en Europa, estaban sendo perseguidos en Alemania e retiráronse do Congreso de Minorías Nacionais. Todos estes debates están moi ben explicados en varios traballos do profesor da Universidade de Santiago, Núñez Seixas. A organización dos congresos estuvo presidida por Wilfan e actuou como secretario Anmende. Os obxectivos podemos resumilos en 3. Posibilitar a coordinación das minorías nacionais europeas, debater en col da situación e das problemáticas desas minorías nacionais para propoñer medidas de protección nos eidos político, lingüístico, cultural, religioso, etc. Procurar influir na sección de minorías nacionales da Sociedade de Nacións. Estes eran os 3 obxectivos fundamentales. Normalmente, estes congresos celebrábanse en Xenebra, ás veces en Lausanne e outras en Berna. Precisamente o 9º, onde ingresou Galiza, celebrouse en Berna. Algunha vez tamén en Viena. Os idiomas oficiais eran o inglés e o francés. Non me extraña que fose Plácido Castro porque era un especialista no inglés, evidentemente. E tamén se promocionou moito a utilización e o fomento do esperanto, aunque nunca chegou a ser un idioma de moito calado dentro da celebración dos congresos. Convén dicir que estes congresos tiñan unha orientación un pouco, chamémoslle, moderada, pois excluía que as minorías nacionais fomentasen os cambios de fronteiras dos estados constituídos e, desde logo, rexeitaba os métodos violentos a loita armada ou a vía armada para procurar eses conflitos. Pero, de todas maneiras, hai que recoñecer que era o único foro que podía ser foro internacional e caixa de resonancia desas nacionalidades para darse a conocer ao mundo. O peso principal, hai que decilo, ostentábano as minorías alemanas que estaban situadas en distintos estados, Checoslovaquia, Yugoslavia, Rumanía, Polonia, etc. Por eso, algunhas veces, nalgún intre, foron acusados os congresos de ter unha certa tendencia filo-alemana, en algún caso filo-nazi, polo menos nalgún dos grupos. Ela, por lo tanto, estes congresos tiñan unha organización moi heteroxénea, porque, claro, algúns pretendían
distintos obxectivos políticos aos outros e xurídicos, a presencia institucional nos estados era moi diversa e a representatividade real tamén era moi desigual. En calquera caso, todas as minorías esperaban a un reconocemento dentro dos estados aos que pertenecían e a que as súas personalidade fose recoñecida. No noveno congreso, que é no que entrou Galiza, celebrado en Berna entre o 16 e o 18 de setembro de 1933, xa non estiveron presentes os xudeus. Para o análise destes congresos, eu recoméndolles, igual é unha deformación profesional, pero bueno, recoméndolles un libro como este, de Xulio Ríos. Está editado por Galaxia xa fai anos. É un libriño onde se pode ver todo o transcurso dos distintos congresos e como funcionou a Sociedade de Nacións. O 10º Congreso celebrouse no 34 en Berna tamén, do 4 ao 6 de setembro. Galiza xa non enviou representantes, porque Galiza sempre tuvo un problema, a magra economía do Partido Galeguista. Despois xa lles explicarei como tuveron que facer para poder ir con certa valencia económica a Berna no 33. Entón, xa non enviou, pero si enviou un informe por correo. No 11 Congreso do 35 tamén se celebrou en Xenebra, xa houve tamén máis problemas, non asistiron, por exemplo, os polacos. No 10º Congreso que se celebrou de novo en Xenebra en 16 ou 17 de setembro do 36, evidentemente os galegos xa non podían ir, estábamos xa debaixo da espolta do franquismo e que se sublevaron no glorioso alzamento nacional, como decían na miña época os falanxistas. Nele estuveron solamente xa 8 grupos, só 8 grupos. O 13 Congreso celebrouse en Londres no 37, tampouco se pudo asistir, aunque foron os vascos. Os vascos si foron representantes, concretamente José Antonio Aguirre, o que sería despois Lendakari. E o 14 Congreso, que foi o último, celebrouse en Estocolmo, foi no 1938. Estes congresos deixaron de celebrarse a partir do 38. Empezou xa no 39 a Segunda Guerra Mundial, ca invasión de Polonia en setembro por parte do exército alemán, e aí acabou todo. A mesma Sociedade de Nacións foi esmorecendo hasta que foi suprimida en xullo de 1946, despois de crearse na Conferencia de San Francisco, 1945, a ONU. É dicir, que a Sociedade de Nacións sería o antecedente inmediato da ONU e funcionou hasta que se creou a ONU. Funcionou, por tanto, entre 1919 e 1946. E os congresos nacionais entre 1925 e 1938. Os vascos e os catalás entraron antes que Galiza. Os catalás foron pioneiros nesto, como en algunhas outras cousas tamén, e entraron xa no segundo congreso, en 1926. Aí teño unha nómina de polo menos 40 delegados que foron en distintas épocas aos congresos de minorías nacionales por parte dos catalás. Pero os máis asidos foron Francesc Maspons e Anglasel, que era un famoso xurista, catedrático da Universidade de Barcelona, e que en 1933 pertenecía a un partido minoritario que se chamaba PNC, Partit Nacionalista Catalá, un partido minoritario que non tiña representación nin siquiera no Parlamento catalán. E o outro asido concurrente chamábase Joan Estelrich, pertenecía á Lliga, asistiu durante moitos anos, asinou o Pacto Galeusca de 1933, non aquí en Santiago, sino en Bilbo, o 30 de xullo, e tuvo unha traxectoria moi peculiar. Despois foi embaixador durante a época do franquismo. E claro, tamén o mesmo franquismo desconfiaba del e ao final postergouno. Tuvo unha traxectoria persoal moi extraña este Joan Estelrich. O ingreso de Galiza foi unha derivación, como les dicía, direta do Galeusca. Galiza xa intentou, no 1927, o ingreso nestes congresos.
temos unha carta de Antón Villán Ponte a Joan Estelrich para que fixese xestións para a entrada de Galiza no Congreso de Minorías Nacionales no 27. Démonos conta que o 27 estábamos en plena ditadura de Primo de Rivera. Pero este primeiro intento non prosperou. Prosperaría, sin embargo, o de 1933. E, como lles digo, é unha derivación do Galeusca. O problema que tiña o Partido Galeguista para entrar nos congresos era o problema económico. Na viaxe Galeusca, queixouse Álvaro das Casas, queixábase de que non podían entrar os galeguistas porque non tiñan economía suficiente para enviar un representante, pagarlle a viaxe, a estadía e o viaxe de volta. Entón, Castelao díxolle, non te preocupes que lle vou dar un sablazo a Porteira Valladares para que nos proporcione un pouco de diñeiro a poder facer a viaxe. E non des esa sensación de que somos uns esmoleiros. Iso dixo Castelao a Bóveda nunha carta que lle escribiu o 14 de agosto dende Barcelona. E así debeu suceder, porque, ademais, Maspons en Glasel e Joan Estelrich conseguiron que a cuota de entrada fose rebaixada para o ingreso dos galeguistas. Solucionado o problema económico, tan pronto se regresan os viaxeiros triangulares o 12 de agosto de Barcelona, empezan a facer as xestións para enviar un representante ou dous ao Congreso de Minorías Nacionais. En principio, iban ser Otero Pedrallo e Plácido Castro, pero ao final só foi Plácido Castro. A pesar de que nos documentos oficiais do Congreso aparece citado Otero Pedrallo, pero despois hai unha letra a mao que pon absent, ausente. Por lo tanto, só foi Plácido Castro. Tan pronto, como digo, empezan as xestións. Igualmente, manda unha carta a Otero Pedrallo, a Bóveda e a Francisco Fernández del Riago, instándolle a que fagan as xestións para entrar no próximo Congreso, que a oportunidade é inmellorable. A carta estaba escrita en alemán e tradúcella ao galego un médico psiquiatra catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, apellidado Rodríguez Somoza, que era tamén militante do Partido Galeguista. Ben, esta carta contesta inmediatamente a Amende Bóveda, que foi, como sempre, un dos grandes organizadores de todos estes eventos, o mismo que o foi do Galeusca, dicíndolle que xa está en marcha o ingreso de Galicia na Sociedade de Nacións, que lle encargaron a Vicente Risco a elaboración dun informe e que con ese informe irá Plácido Castro e presentarase no Congreso de Minorías Nacionais. Efectivamente, Plácido Castro fai a viaxe co informe de Vicente Risco. O informe de Vicente Risco poden ler ustedes na nosa terra de setembro en 2 entregas. Neste libro tamén aparece, ao final, todo un informe dunhas 20 e tantas páxinas. Ten uns 12 capítulos onde fai unha extraordinaria narrativa dende extensión de Galiza, demografía, etnografía, lingua, historia, hasta chegar á Segunda República e o estatuto que se estaba tramitando e que non se conseguía. E termina o informe dicindo, polo tanto, reclama para Galiza os dereitos plenos de nazón, en completa soberanía para a usanza que ha de facer diles. Segundo, reclama o respeto para toda e cada unha das características diferenciais da nación galega, a libre usanza do idioma, o seu enseño e da nosa historia, literatura, tradicións, a sustantividade oficial do noso dereito e dos nosos costumes. Reclama, terceiro lugar, o dereito a gobernarse por se mesmas nos seus intereses propios privativos, sen limitación de ningunha caste, etc. etc. Reclama, en cuarto lugar, o pleno goberno da súa economía interior e a defensa da protección dos seus intereses materiais con máis amplia liberdade, etc. etc. Este é o informe con este final
elaborado por Vicente Risco, que presentou Plácido Castro no Congreso de Minorías Nacionais. Unha vez presentado, que por certo chegou o último día, en realidade Galicia foi emitida non o 16, senón o 18, despois da presentación do informe por Plácido Castro, que o leu traducindo directamente do galego ao inglés. Comezou o Congreso no Hotel Savoy, pero as sesións celebráronse no Pazo Federal de Berna. Entón, deu conta de toda esta xeira a nosa terra en distintas etapas, en distintos reportaxes. Tamén Plácido Castro escribiu á volta varios, a que fixeron alusión, varios artigos en El Pueblo Gallego, na nosa terra, hasta o Diario Vasco, podelo comprobar, que pertenecía á ANV, Tierra Vasca, deu relación da entrada de Galicia na Sociedade de Nacións. Vicente Risco tamén escribiu un artigo na nosa terra, pero, sobre todo, o que máis escribiu sobre o tema, lóxicamente, foi Plácido Castro. Non me vou a estender, porque non lle vou a roubar a conferencia, sería un ladrón doble a conferencia a Rubén Lois. Entón, solamente vou citar o que escribiu Plácido Castro nun xornal, mellor dito, unha revista galega de Bos Aires que se chamaba Galicia. Elí escribe un artigo, para min, donde dá a clave. Esmiuza axeitadamente as 4 ideas nucleares da presentación de Galiza no Congreso de Sociedade de Minorías Nacionales adscrito á Sociedade de Nacións. É di que Galiza era unha nación ben definida, que se diferencia claramente dos outros povos que habitan España, pola súa orixe, historia, idioma e costumes. Segundo, Galicia ten dereito a decidir, e por consiguiente, decía así, o artigo está escrito en castelán na revista Galicia, el derecho innegable del pueblo gallego a disponer de sí mismo, así como la libertad de empleo de su idioma, el respeto a sus costumbres y la implantación de la más alta autonomía posible. Terceira idea, relacións pacíficas cas outras nacións e sistema federal. Galiza desea vivir en buenas relaciones con las otras nacionalidades de España y no obstaculizaría la realización de un ideal federal cualquiera que sea su amplitud. El cuarto, reafirmación de Galeuzca. Galicia entra en unidade de apreciación con los vascos, catalanes y gallegos, mediante la fundación de Galeuzca, que coordina los movimientos nacionales de Galicia, Euskadi y Cataluña. Como foi apreciado este ingreso de Galicia na Sociedade de Nacións por parte dos historiadores? Algúns minimizan esta entrada, casi sempre son os mesmos. Outros, como Xulio Ríos, dalle unha importancia a que realmente tivo. E eu resumiría a importancia do ingreso de Galiza na Sociedade de Nacións a través dos Congresos de Minorías Nacionais nas seguintes conclusións. Primeiro, supoñía o recoñecemento internacional de Galiza nación. Segundo, Galiza e o Partido Galeguista dispoñían dun foro internacional e unha caixa de resonancia onde divulgar o seu ideario, as súas demandas e as súas formulacións. Terceiro, articulaba e permitía relacións e contactos multilaterais con outras nacións e outras nacionalidades europeas. Cuarto, posibilitaba aos delegados palpar a conxuntura europea e as correntes ideolóxicas, políticas e diplomáticas da época. Quinto, incrementaba a sensibilidade da dirección e militantes do PEGA de cara á acción exterior. Sexto, daba a coñecer a existencia da nación galega e do seu contencioso co Estado español nos foros internacionais. Sétimo, facultaba ao establecer contactos con outras nacionalidades
de problemáticas semellantes á nosa. Octavo, xeraba unha dinámica de reciprocidade con preitos de análoga índole política. Noveno, proporcionaba ao galeguismo categoría internacional, e isto non o digo eu, escribiu-no don Manuel Dirujo nun artigo nun periódico no xornal El Día de San Sebastián, onde escribiu, despois do viaxe a Galeusca, 10 artigos sobre a dimensión internacional de Galeusca. Irujo por parte vasca, Plácido Castro por parte galega, e Masponse e Anglasel por parte catalana serían os principais dinamizadores da dimensión internacional do Galeusca e, por tanto, indirectamente, da dimensión internacional de Galiza. Décimo, obrigaba ao Estado español a aceptar a existencia duns territorios con identidade nacional propia e aspiracións de autogoberno. 11. A presentación en bloque dun movimento como a Galeusca suministraba prestixio nos foros internacionais aos tres nacionalismos periféricos peninsulares. 12. A análise de outras problemáticas nacionais habituallaba o coñecemento de modelos de loita emancipadora para a propia liberación. 13. Implicaba a existencia dunha, e chaman agora algúns estudiosos do dereito internacional, para a diplomacia, é dicir, a opción diplomática das nacións en Estado, que orixinaba unha especie de legitimación extraterritorial non suxeita ao Estado español, inducindo a unha percepción nos foros internacionales de case soberanía. E, por último, dotaba dunha posición ventaxosa para o día de mañán. E dicio, ademais, no seu relato Álvaro das Casas, ao que supoño fará referencia o profesor Uxío Breogán Diéguez. Sobre todo, xa o advertiu Cambó nunha xuntanza que tuvo cos viaxeiros triangulares en Barcelona. Dixo, Cambó non lle daba moita importancia, pero advertiu que podía acontecer que sería importante entrar na Sociedade de Nacións porque decía, unha dictadura, a Sociedade de Nacións aseguraría nunha dictadura a nosa categoría de nación no exterior. En honor á verdade, os resultados non foron tan grandes como as esperanzas depositadas porque as competencias, os Estados non tiñan obriga de guardar as normas da Sociedade de Nacións. Aunque Manuel Dirujo dice que había unha gateira que obligaría aos Estados a cumplila, e era o artículo 7º da Constitución española que decía el Estado español aclarará las normas universales del derecho internacional incorporándolas a su derecho positivo. E había aí unha gateira para que as normas da Sociedade de Nacións tuvesen que ser de obrigado cumprimento portados polo Estado español. En realidade, tamén houve outro hándicap, e é que tiñanse que presentar os tres viaxeiros triangulares e fallou un. Fallaron os vascos. Non se sabe por qué non enviaron un delegado ao Congreso de Berna. As razóns, ainda hoxe non logrei averiguar por qué. O que sí sei é que don Manuel Dirujo colleu tal cabreo que lle escribiu unha carta aos dirixentes do EBB poñéndose a parir, desde Estella, por non enviar un delegado. Dixo que quedáramos como marraos diante dos galegos. E así o dicía con estas palabras, como porcos. E estes son dous dos imponderables que tuvo a presencia do Congreso de Galicia no Congreso de Minorías Nacionais. Do resto, eu creo que foi un congreso importantísimo e a entrada de Galicia supuxo nin máis nin menos co recoñecemento internacional de Galicia como nación en 1933, nun foro antecedente da ONU, cousa que a ONU non é hoxe como deberá ser, porque é solamente de Estados-nación. Díceme que faltan 10 minutos e vou nos dedicar ao Galeusca, porque está directamente vencellado
o Congreso de Minorías Nacionales o ingreso de Galiza na Sociedade de Nacións co Galeusca. O Galeusca, o primeiro pacto que se firma entre vascos, galegos e cataláns nacionalistas, data do 11 de setembro de 1923. E o segundo, que é o que nos atañe a nós, que nos atinxe, é o Galeusca de 1933. Empeza o Galeusca, é un proceso que empeza en abril e remata en agosto. O primeiro chanzo foi a celebración dun meeting en Bilbao no que a ANV invita ao Partido Galeguista e a Esquerra Republicana de Cataluña. Por parte de Galiza vai Castelao. De ANV participan varios, o máis conocido foi Julián Arrién e outro Urrengo Echea. E por parte catalana, Josep Riera i Puntí, que xa asinara o Pacto de 1923. Este último fai un chamamento para resucitar a Tripla Alianza de 1923. En seguida se suman a ese chamamento Castelao, por parte do PEGA, que firmarían a tarde no álbum da Casa de Xuntas de Guernica un pacto de solidaridade e asúmense tamén a ANV. Pero a ANV era un partido minoritario, non tiña representantes no Congreso e moi poucos concelleiros en todos os concellos de Euskadi. Entón, dicenlle ao PNV que se ten que sumar a este acordo. O PNV asume o inicio das conversas e entrégalle ao Guipúzcoa Burubachar, o máximo órgano de goberno provincial de Guipúzcoa, que daquela presidía un ilustre persoeiro moi conocido para os galegos, porque veu algunha vez ao Día da Patria nos anos 80, Telesforo de Monzón, este encárgase de todas as conversas cos catalás. Primeiro cos catalás e despois cos galegos. O segundo chanzo é o Aberri-Aguna, que se celebra o 16 de abril de 1933 en Donosti. Ele xa, oficialmente, proclámase que hai que firmar un pacto primeiro entre os tres nacionalismos e despois os tres nacionalismos ingresar amparando a Galiza no Congreso de Minorías Nacionales para que os nosos contenciosos trinacionais cobren dimensión internacional europea. E lanzase un chamamento por parte do Foro de Monzón, de José Antonio Aguirre, que tamén intervén no mitin, de Otero Pedrallo, que vai a representación do Partido Galeguista, do catalán Francés Maspons en Grasel, e de Evo Alaimende, que era o secretario do Congreso de Minorías Nacionales, e de Manuel Dirujo, que pronuncia unha conferencia preciosa titulada Nacionalismo e Internacionalismo. Como só se pode ser internacionalista partindo do orgullo da propia nación. Como decía antes Goretti San Martín. Só partindo do noso orgullo nacional podemos dar algo a conocer ao mundo e ser universalistas. Esa era a conferencia de Manuel Dirujo. Ese é o segundo chanzo. O terceiro chanzo. En maio, trasládase a Barcelona, Telesforo de Monzón, inician as conversas co secretario dunha organización nacionalista que se chamaba Palestra, José María Batista e Roca, e deciden dar xa unhas conversas na que xa establecen un documento que chaman Anteproyecto de Alianza das Tres Nacións. Está redactado en catalán. Este anteproyecto envíanlo ao Partido Galeguista, o secretario da organización, que era Alexandre Bóveda, tómao en conta e prácticamente, salvo algunhas liñas que cambiaron, será o que sea o Pacto Galeusca asinado no Museo no Seminario de Estudios Galegos, nesta xa, o 25 de xullo, ya está o Pacto Galeusca. No apartado 1, letra D, dícese: poderánse en coordinación as tres nacións para a propaganda e a acción internacional nos asuntos que atinxan as tres nacionalidades. Posteriormente, segue a viaxe, van a Barcelona
En Barcelona celébranse dúas xuntanzas especificamente para o ingreso de Galicia na Sociedade de Nacións. Unha celébrase no Ateneo o día 10 de agosto e a outra na Asociación Palestra o día 11 pola mañá. Nelas adquírese o compromiso que despois ratificarán na CEA do día 11 diante do presidente da Generalitat, Francesc Macià, quédanse co compromiso de que os tres entrarán conxuntamente na Sociedade de Nacións e os dous que xa estaban integrados nela, que eran os vascos e os catalás, ampararán a Galiza nese ingreso. Comprométense a que a cota sea máis baixa posible para pagar e, ademais, comprométense a outros acordos, como, por exemplo, que se cree un bloque galeuzca no Parlamento Español. Parece que indicaría algo para o de hoxe. Que se cree un bloque galeuzca no Parlamento Español. É un dos compromisos. Co gallo, co fin de que a República retorne ao seu senso primixenio, así dicen, que era unha república federal, e non ese híbrido que crearon que era a república integral, donde ni siquiera aparecía, por certo término, nacionalidades. Daquela solamente se falaba de rexións autónomas na Constitución republicana e, ademais, no artigo 13 prohibíase expresamente a Federación de Rexións Autónomas. Na Constitución do 78 dáse un paso máis, que foi o término nacionalidades e rexións. Na republicana non aparecía nada máis que o término rexións autónomas. Entón, hai aí varios compromisos adquiridos. Na CEA, que se produce con Francesc Macià, incluso se comprometen a que Macià vaya a Euskadi e despois, con posterioridade, viñera a Galicia para facer unha gran manifestación de apoio a prol da soberanía galega e a prol da soberanía vasca. Non pudo ser porque Macià, desgraciadamente, morreu o 25 de decembro, o día de Nadal de 1933. Pero tamén había ese compromiso. Polo tanto, un compromiso adquirido no Galeusca está vinculado directamente co impulso a que Galiza ingresase no Congresos de Minorías Nacionales, adscrito á sección de Minorías Nacionais da Sociedade de Nacións. E iso é, ni máis ni menos, co recoñecemento internacional da nosa nación en 1933. Como galego e galeuscano, estou orgulloso de pertenecer a este pobo e neste intre, diante de vós todos, eu proclámome galego de nación, galeuzcano por convicción, solidario por vocación e español por imposición. Moitas gracias. Sí, sí, sí. Se vos parece, agora é a vosa quenda, podemos abrir así un 5 minutiños de coloquio, por se tendes así algunha apreciación, algunha pregunta. É o voso momento. Aí atrás. Non te escoito ben. Perdón. Quería saber se Portugal tivo algún papel activo no recoñecemento de Galicia como nación na Sociedade de Nacións.
Nada, non tivo ningún. Absolutamente nada. Que eu saiba, no pensamento de Plácido Castro sí que hai unha que xa falará Rubén Lois. Plácido Castro tiña un pensamento moi lusitanista, por chamalo de alguma forma, e moi celtista. Hai no libro, me parece que, no libro que tedes aí fora, Galiza, nós mesmos, no mundo, publicado en colaboración de Xulio Ríos e a filla de Plácido Castro, que, por certo, se atopa ali, hola Susi, pois, ali podedes ler cal era o pensamento de Plácido Castro e a súa vertente de Portugal. Pero eso é un pensamento propio de Plácido Castro. Na Congreso de Minorías Nacionais non houbo ningunha intervención de Portugal. Ademais, non estou moi seguro, pero non sei se nese intre Portugal pertenecía á Sociedade de Nacións, porque a Sociedade de Nacións foronse desligando a partir de 1925, foronse desligando moitos estados. Tanto é así que o promotor da Sociedade de Nacións foi Wilson, o presidente norteamericano, a través dos famosos 14 puntos, un dos cais todas as nacións grandes e pequenas teñen dereito á libre determinación. Pois ben, nin siquiera Estados Unidos entrou porque o Congreso non aprobou a entrada de Estados Unidos na Sociedade de Nacións. A pesar de ser o presidente un dos promotores. É dicir, que foronse desligando, e non che podo decir se nese intre incluso Portugal non pertenecía. Eso é o que podo dicirche, non sei máis. Un tamén ten as súas limitacións, porque a onde vas sempre falas da nosa terra, do noso país, levando esa bandeira moi forte, e para os galegos da diáspora tamén é un orgullo o que tú contas, para os galegos de aquí e as galegas de aquí, pois evidentemente os aplausos foron significativos, non? E sempre agradecidos porque de alguma maneira conseguiche difundir esa unión entre as tres nazóns que hoxe plasmamos en moitos pactos en algunhas das institucións, pero nomeadamente no Parlamento Europeo, na coalición Agora Repúblicas, na que estamos precisamente con Bildu e saudamos aquí a compañeira que está aí, e tamén con Esquerra Republicana. Esta semana mesmo aprobouse un mecanismo que se chama Mecanismo de Claridade, que é para un instrumento xurídico elaborado por xuristas das tres nazóns e tamén outros lugares para recoñecer o dereito de autodeterminación dentro de Europa, que era o que tamén querían os galeguistas do ano 23, non? E para nós pode ser unha boa oportunidade nun momento de regresión e de neofascismo como que hai, e por iso gostaríamos tamén no futuro, e tamén agradecer a Vía Galega por este congreso, que viñeras alá ao Parlamento Europeo, porque ti eres de moitos deses povos, non só do povo galego, e a túa testemunha ali sería tamén moi importante. Así que, vai comigo. Pois, o que pasa é que a Unión Europea, non sei, bueno, os inicios da Unión Europea iban ser dos povos, dos estados. Os grupos NEI, nos que interviñeron Manuel de Irujo, os vascos, Leizaola, Landaburu, en principio pensaban que iba a ser unha Europa da Federación dos Povos, pero enseguida a cousa cambiou e ao pouco tempo convertiuse nunha Europa dos Estados-nacións como é a ONU. Pero originariamente iba a ser unha Europa dos povos. O famoso Guy Guerot escribiu alá nos anos 60 L'Europa de la Sainís, un famoso libriño, era un occitano moi interesante, que iba a ser a Europa dos povos, desgraciadamente convertiuse no de sempre. Temos tempo para unha pregunta máis, en caso de habela. Pois, entón, se vos parece, pechámolo aquí. Obrigada, Xosé.
E deixamos vos xa coa segunda das mesas da xornada. Moitas gracias.